Estamos a falar, pois, dunhas reformas laborais que representan o maior ataque aos dereitos da clase traballadora nos últimos 30 anos, promovidas pola socialdemocracia liberal e a dereita españolas, coa única finalidade de debilitar a clase traballadora e incrementar o poder e os beneficios do capital. Denunciamos, pois, o carácter elitista e clasista destas reformas laborais e exiximos do futuro goberno español, goberne quen goberne, a súa inmediata derrogación e facemos un chamamento a toda a clase traballadora galega a seguir mobilizada para recuperar os dereitos perdidos e como única garantía de que a derrogación destas reformas se faga realidade. Desde a CIGA non creemos e nunca creímos como solución aos problemas da clase traballadora a política do pacto social e a política da colaboración co poder que practican outras centrais sindicais. O segundo dos temas ten que ver ca Lei de Seguridade Ciudadá, a coñecida popularmente como Lei Mordaza. Estamos a falar dunha lei promovida polo Partido Popular para impedir, reprimir e castigar calqueira tipo de contestación social contra as súas políticas antisociais e antiobreiras. Exiximos, polo tanto, tamén a súa inmediata derrogación e manifestamos a nosa firme vontade e disposición a mobilizarnos contra esta lei represora e antidemocrática ata que consigamos a súa anulación definitiva. O terceiro dos temas garda relación co trato que a Unión Europea está a dar a eses miles de persoas refuxadas que buscan protección en Europa fuxindo, na maioría dos casos, das guerras que se están a dar nos seus países de orixe. Estamos a falar de seres humanos que foxen de escenarios de miseria ou de morte, escenarios provocados en moitos casos polas políticas imperialistas da Unión Europea e dos seus aliados, coa única finalidade de favorecer os intereses xeoestratégicos e económicos do capital transnacional. Denunciamos, pois, o carácter antisocial e antidemocrático desta Unión Europea inhumana e imperial e exiximos das institucións e dos gobernos europeos, empezando polo español, a inmediata anulación do acordo alcanzado entre a Unión Europea e Turquía, o máximo respeto polos dereitos das persoas refuxadas e que dediquen os recursos e esforzos a lograr a paz nestes países e non a fomentar a guerra. A crise ten suposto para as capacidades productivas da nosa comarca unha enorme reconversión encuberta, equiparable, se non maior, a dos anos 80. E todo, a pesar de dispor de coñecemento, de capacidade técnica, dos medios productivos e da forza de traballo máis cualificada. A desertización industrial é un grave atranco para o presente, mas será un obstáculo insalvable para iniciar unha verdadeira recuperación no futuro. Vigo precisa dun tecido productivo e industrial potente, como nos precisamos de pulmóns para respirar. E Galiza precisa dun Vigo industrial que volva a ser o motor económico e do de desenvolvemento que foi durante décadas. Esta situación, compañeras e compañeros, non é unha praga bíblica, tampouco unha catástrofe natural inevitable. É resultado, sobre todo, da dependencia do noso país, do papel menor que Galiza xoga no Estado español e en Europa. E tamén dunhas políticas económicas aplicadas polo Partido Popular na Xunta de Galiza que, en lugar de achegar solucións, acabaron por ser parte do problema. Diante desta situación límite, entendemos que hai motivos e condicións para dar un paso máis, promovendo unha folga xeral na nosa comarca. Dende a CIGA, levamos meses a insistir na nosa disposición a liderar unha folga comarcal. Mas para que esta teña o éxito e o alcance necesario, é preciso que as outras organizacións sindicais dean tamén o paso deixando atrás o timoratismo e os medos. Temos que dar resposta e temos que facelo xa e de maneira contundente. A CIGA estamos dispostos e dispostas. Galiza non ten futuro mentras dependa de forzas políticas e institucións políticas e financieras españolas
que non só non van facer nada por mudar positivamente esta realidade política e económica, senón que mesmo van a seguir a traballar e legislar para que Galiza siga a cumplir o papel dunha nación dependente, periférica e sometida cultural e políticamente. A única garantía que temos de poder mudar esta situación pasa porque o nacionalismo galego se converta nun movimento político e social mayoritario en Galiza. A oligarquía española é plenamente consciente que calquer proceso de cambio, que calquer proceso revolucionario no Estado español vai vir do éxito da loita das soberanías, da loita das nacións pola súa soberanía, das nacións sin Estado que formamos parte do Estado español. Por iso, queremos denunciar hoxe aquí o acoso do Estado español contra o nacionalismo galego a través do silenciamento a manipulación informativa, a través da ilegalización de organizacións políticas independentistas galegas, ou a través da represión sobre aqueles símbolos que nos identifican como povo ou que representan as nosas ansias de liberación, como está a acontecer nos últimos tempos co ataque á celebración de efemérides históricas do nacionalismo, o noso himno nacional, o noso idioma ou a nosa bandeira da patria. Reivindicamos coa cabeza ben alta o noso dereito a ser soberanos e a decidir libremente o noso futuro como povo. A festividade do 1º de maio, o Día do Internacionalismo Proletario, non o Día del Trabajo, nace históricamente para pôr en valor a solidaridade das traballadoras e traballadores de todas as nacións do mundo na loita común pola súa emancipación como clase. O sistema capitalista no que vivimos representa xustamente o contrario. Estamos a falar dun sistema económico e social que fomenta a insolidaridade, a desigualdade social, a incultura, o feminicidio, a opresión dos povos, a negación do carácter universal de dereitos fundamentais como o ensino, a saúde, o traballo, a vivenda, a enerxía, a pensións e outros, o confronto entre os povos e os seres humanos, en definitiva, a explotación do home polo home. Manifestamos, pois, nesta data tan significativa para a clase obreira e para a CIGA, como central sindical de clase internacionalista que somos, o noso firme compromiso e determinación de seguir a loitar por superar este sistema capitalista e facer realidade un novo sistema económico e social en Galiza que garanta a emancipación social e nacional da clase obreira galega. Viva o 1º de maio, viva a clase obreira galega, viva o internacionalismo proletario, viva Galiza Ceibe e sin explotación. A loita continúa.